A galiña azul, autor Carlos Casares. Versión feita polos alumnos de cuarto B, CEIP Juan Fernández Latorre. Este libro chámase A galiña azul e está dedicado a Ana, unha rapaza galega que marchou para o País Vasco. Carlos Casares escribiuno para que Ana nunca se esquecera da súa lingua, das súas costumes e de onde era. Eu estou de acordo con Casares de que temos que recordar sempre de onde somos, a lingua que temos e as nosas costumes. O primeiro conto do libro é O peixe da fonte do xardín. Un día moi caluroso un paxaro voaba para beber na fonte, pero tiña tanta sede e caeu no chan. Un peixiño que o veu quiso axudalo e saiu da fonte para que o paxaro poidera beber as pinquiñas que esvaraban do seu corpo. O peixe morreu no intento, pero salvou a vida do paxaro. Aprendín que se alguén está triste, hai xente que arrisca a súa vida para axudalo, como o peixe arriscou a súa e doulla ao paxaro. O segundo capítulo é A bomba da felicidade. Leoncio inventa arte, luxos, aparellos, máquinas. Un día inventou unha máquina para facer feliz a xente. Eu querería que fose real, porque se fora así, podía eliminar a tristeza, xa que é mellor ser feliz que estar triste. Vou falar da formiga esquiadora. Un día apareceu unha formiga con unha pata rota, que levaba un anaco de azucre para o formigueiro. Cando estaba chegando, caeulle, e volveu a por máis, e cando estaba a piques de chegar, caeu desfalecida. Aprendín que non hai que rendirse nunca e que hai que ser forte e aguantar. A galiña azul. Lorenzo ten unha galiña azul con 5 plumas vermellas. Pon ovos de cores e di cocorocó. As autoridades están preocupadas porque non se pode tolerar a existencia dunha galiña azul. Por eso queren eliminala. Aprendín que non dá igual o aspecto que teñan, xa que segue sendo unha galiña como as outras. O pobo estaba de acordo con Lourenzo e pintaron todas as galiñas para que as confundiran e non souperan cal levar. Neste conto aprendín que non se pode xulgar a xente polo seu aspecto, senón polo seu interior. Tamén aprendín que todos xuntos temos máis oportunidades de conseguir o que queremos. O libro da galiña azul gustounos moito e aprendimos a pensar e a ver as cousas dunha maneira distinta.